Este pazo é unha verdadeira xoia de ese patrimonio arquitectónico que herdamos e que temos que cuidar, porque un pobo é o que herda. Delegado, quero lle agradecer a visita e dar as grazas tamén ao Goberno de España por haber invertido cartos nesta restauración tan importante para nós. Verdaderamente o que fai falta agora é o que vai a facer a Diputación, que é a senda que vai desde a zona, o núcleo central, que onde está a iglesia de Noalla, que é bueno, onde naceu Noalla prácticamente, e que vai hasta a Lanzada. E esa senda vai dar tamén moito máis valor a todo este entorno de aquí. Esa senda que vai a permitir tamén ese modelo de mobilidade amable e segura que ten unha palabra que o define, a sostibilidade, non? Sumar sempre é o camiño e, polo tanto, neste caso estamos a falar dunha infraestructura que tanto o Concello de Sanxenxo como o Goberno de España a través do Ministerio dese 1,5 cultural, como neste caso tamén a propia Diputación, son tres administracións que están traballando en prol de conseguir, bueno, pois, traballar por e para os veciños. Este pazo merecía, no haya o merecía, unha actuación potente, non? Tamén cunha gran senda de máis de un quilómetro, pero tamén precisaba de ese espacio público baseado na mobilidade segura, amable, a que fai que os peóns sexan o centro de todo.